Ola, que tal? Como están? Benvidos unha semana máis ao Estelae. Hoxe no noso tempo de conversa recibimos o Conselleiro Maior do Consello de Contas, a Xesús Palmou. Señor Palmou, moitísimas grazas, como sempre, por aceptar o convite que lle facemos. Benvido. Gracias por invitarme, é un placer. Bueno, temos moito de que falar. Onte presentaba vostede no Parlamento o plan de actividades do Consello de Contas para este ano 2015. Presentaba tamén varios informes específicos e, por suposto, falaremos diso, de todo iso polo miúdo. Pero eu quixera empezar cunha reflexión sobre a que é, sen dúbida, a noticia da semana en Compostela, a absolución dos 7 exconcelleiros inhabilitados por prevaricación. Sí. Soportaron un xuizo mediático tremendo, saíron do Concello pola porta de atrás. Sí. Bueno, a súa saída do goberno propiciou o cambio de alcalde, non? Porque foi tamén o detonante, non, da substitución de Ángel Currás por Agustín Hernández, e agora a xustiza di que non eran culpables. Bueno, isto é tremendo, non? As consecuencias que teñen estas cousas. Lóxicamente non é inusual que unha sentencia dun órgano superior revoque outra sentencia dun órgano inferior. Eu, lóxicamente, desde o punto de vista humano, alégrome moito de que isto teña acontecido. O problema é que, bueno, pois as persoas que no seu día tiveron que dimitir como consecuencia da condena en esa primeira sentencia, pois dificilmente xa se lles pode restituir nos postos que deixaron. Pero, bueno, polo menos esta nova sentencia da audiencia pon as cousas no seu sitio e eu alégrome diso. Repito, desde o punto de vista humano, polo demais, pois eu non teño máis que decir, nin valorar sentencias xudiciais. Bueno, en todo caso, como non é tampouco a primeira situación así deste tipo, sí que parece que hai que facer algunha reflexión, non? Por exemplo, o respecto á presunción de inocencia, parece que ás veces se nos esquece, non? Sí. Despois, isto de todos os políticos son iguais e todo eso, parece que temos que poñer as cousas no seu sitio, non? Evidentemente, eu xa teño dito en algunha outra ocasión en medios de comunicación que efectivamente o feito de que unha persoa sexa imputada non quer decir que sexa culpable. Incluso neste caso pois habían sido xuzgados e condenados e agora unha nova sentencia ven a demostrar que eran inocentes. Eso, pois, eu creo que efectivamente debe levarnos a reflexionar de que o principio de presunción de inocencia hai que respetalo, e que, bueno, pois ninguén é culpable hasta que unha sentencia firme así o demostra. Eso non quere dicir que en determinadas circunstancias, pois, bueno, no ámbito político haxa que asumir outro tipo de responsabilidades. Pero é evidente que no ámbito penal ninguén é culpable hasta que unha sentencia firme o venga a demostrar. Quizáis un tirón de orellas tanto a clase política como os propios medios de comunicación, non? A clase política porque ás veces pois utilizan isto de maneira arma reboladiza, non? Sí. Reproches uns a outros, e os medios de comunicación porque tamén ás veces non somos prudentes, non? Quizáis sí, ás veces pasamos algúns límites. Claro, os medios de comunicación, pois, lóxicamente, fanse eco do que acontece, e cando hai unha imputación, pois, os medios de comunicación, pois, así o transmiten. Logo, as valoracións xa que se fan, sobre todo no ámbito político, a veces, pois, os partidos utilizan estes feitos, pois, digamos, como arma política. Eu cuido que aí pois deben ser cuidadosos. E cuido que todos os partidos deben de facer un esforzo para, bueno, pois evitar que no seo persoas do seu seo pois incurran en cuestións deste tipo, en cuestións de responsabilidade, pero sí, eu cuido que non pode utilizarse estes feitos como arma política, como o máis que ten acontecido en máis dunha ocasión. Quizáis chegar a un gran pacto político, non? Para evitar esas cousas, digo, en beneficio tamén da credibilidade da clase política, non? Porque a meirande parte dos políticos son xente honrada, claro. Efectivamente, o normal, a generalidade da clase política é xente sacrificada, xente honrada, xente cunha enorme vocación e espírito de sacrificio. E, lógicamente, logo hai, pois, bueno, as excepcións que hai en todas partes, que son persoas, bueno, pois, que utilizan, a mellor, pois, o seu posto político para facer algunha trasnada. Eu cuido que, efectivamente, debían todos os partidos políticos, pois, non sei se un gran pacto político, pero, logo, estar máis en línea en isto de loitar contra a corrupción e non utilizala como arma política.
Bueno, vimos dun día, estamos no día despois dunha xornada especialmente intensa para vostede, comparecía no Parlamento, bueno, pues con varios informes, non? Sí. Sobre os que dar explicacións aos deputados. Un deles reflicte posibles irregularidades nas cámaras de comercio de Galicia, non? Vanse remitir todo iso a Fiscalía do Sí. Tribunal de Cuentas. En que sentido se aprecian esas posibles irregularidades nas cámaras? Sí, os informes, hai un informe de cada unha das cámaras onde se reflexa a situación delas e logo hai un informe resumen de todas elas. Non? A situación non é a mesma en todas as cámaras, hai que dicilo, cada informe reflexa a situación en cada caso. Efectivamente, observanse irregularidades que aparecen perfectamente descritas en cada un dos informes, pero repito, a situación é completamente distinta de unhas cámaras ás outras. O habitual é que nos informes do Consello de Contas se observen irregularidades en aquilo que se está fiscalizando. Eso é o habitual. Non son as cámaras. Non son as cámaras. O habitual é que nos informes se observen irregularidades, unhas máis graves, outras menos graves, pero sempre hai cousas. E sempre que hai un informe onde se observa algunha irregularidade, se remite ao Tribunal de Contas, porque así está establecido por lei, en concreto o fiscal do Tribunal de Contas, e o fiscal do Tribunal de Contas ten que facer un análise e ver se esas irregularidades poden ser constitutivas de responsabilidade contable. Si ese é o caso, entonces o propio tribunal exixe esa responsabilidade a través dun procedimento específico, ou se, pola contra, as irregularidades van máis alá e hai algún tipo de responsabilidade, pode haber algún tipo de responsabilidade penal, e nese caso, lógicamente, remiten o informe ao tribunal competente, ao xulgado competente. Bien, por lo tanto, a min onte preguntáronme van a mandar isto a Fiscalía, van a mandar isto aos xulgados, eu que dixen. Por suposto, non? Por suposto, mandaremos inmediatamente. Como se fai con todos os informes nos que se observa algún tipo de irregularidade que case sempre, non? Por lo tanto, non é, digamos, en este caso, unha excepción. Ni nada moi alarmante, entendo que quere dicir, non? Ni nada especialmente alarmante. É certo que hai algúns casos, algunhas cámaras que os informes reflexan, en concreto unha que está xa en unha situación de disolución, outra que está intervida con a xestora, con dificultades económicas como consecuencia da desaparición do recurso cameral permanente, como consecuencia da situación económica xeral que baixaron as subvencións, etc. Bueno, todo eso está aí perfectamente especificado, perfectamente claro. E logo fanse referencia a unha serie de irregularidades que os observaron en algunhas cámaras, en materia de contratación, en materia de pago de determinados gastos, etc. Que hoxe remuneracións, o mellor tamén. En algún caso remuneracións que falta, digamos, datos para, en fin, eu diría que falta de transparencia en determinadas cuestións. En todo caso, vai aumentando a transparencia nas administracións públicas que fiscaliza o Consello de Contas? Tería que ser así, non? Sí, vamos a ver, nos fiscalizamos, lógicamente facemos un relato da situación e de todo o que observamos, e logo tamén facemos unha serie de recomendacións, porque do que se trata fundamentalmente que a función do Consello de Contas é de mellorar o funcionamento das administracións en xeral. Porque non pode sancionar. Evidentemente, nós non temos potestade sancionadora, pero sí que facemos recomendacións. É habitual que esas recomendacións sexan atendidas por parte da administración a que lle van dirixidas. Logo, iso quere dicir que como consecuencia dos informes do Consello de Contas, a administración vai incorporando esas recomendacións e vai mellorando en moitas cuestións. Non só no cumprimento da legalidade, que normalmente se cumpre a legalidade, sino tamén no tema de eficacia, no tema de eficiencia, no tema de mellorar a economía, etc. En esa línea van, lógicamente, os nosos informes e eu cuido que se van conquerindo obxectivos. O sea que sí que se atenden esas recomendacións na meirande parte dos casos. Sí, efectivamente, en unha gran parte dos casos esas recomendacións son atendidas. Nós, precisamente, facemos con certa periodicidade, facemos unhas referencias nos informes ás recomendacións feitas anteriormente e que foron atendidas. Eu diría que aproximadamente o 50% das recomendacións que se fan suelen incorporarse ao funcionamento da administración. E quen son máis cumpridores ou máis incumpridores?
Por exemplo, concellos... Bueno, vamos a ver, a toda agora os concellos eran fundamentalmente incumpridores en cuanto a rendición de contas. Había un número de concellos importante que non rendían contas. Que se resistían, non? Que se resistían. O ano pasado xa todos os concellos rendiron as contas. É certo que facilitamos desde o propio Consello a través de un convenio co Tribunal de Contas a rendición, creouse unha plataforma de rendición, a plataforma telemática, de xeito que agora resulta moito máis fácil rendir as contas, e xa agora, o ano pasado, repito, todos os concellos rendiron as contas. Un avance xa importante, non? Moi importante, moi importante. Había, pois eso, un 20% que non rendían e agora todo rinde. E no resto de administracións? Bueno, lógicamente eu non vou a facer aquí crítica de ningunha administración, non é a miña función, en todo caso, o Consello fala a través dos informes. Entón, aí nos informes, que ademais están colgados na página web do Consello, onde todos os cidadáns teñen acceso, poden velos, poden analizalos e poden valoralos. Entón, eu remito a eso, se me permite, e non fago outras valoracións. Bueno, falábamos antes da prudencia, e vostede é prudente tamén nese sentido, non? É a miña obriga como conselleiro do Consello de Contas. Bueno, onde tamén deu vostede a coñecer un pouco o plan de actividades para este 2015, creo que é un plan de actividades denso, non? Teñen bastantes cousas previstas. Vamos a ver, é un plan de actividades moi denso. Vamos a ver, fai un ano, o Consello de Contas levaba unha decalaxe dun ano, levábamos un ano de retraso. En este último ano, pois, puxémonos ao día. Entón, eso supuxo unha gran carga de traballo que eu teño que agradecer a todo o personal do Consello de Contas, porque gracias ao seu esforzo foi posible poñernos totalmente ao día. Entón, agora presentamos este plan de traballo que foi aprobado xa o ano pasado, pero que, bueno, foi presentado onte no Parlamento, en donde, bueno, pues se fai, digamos, a programación do que é a actividade do Consello para todo o ano 2015. Pero teño que decir que desa programación que se presentou onte, unha parte que son os informes xerais estarán presentados no Parlamento no mes de xuño, a principios do mes de xuño. E a partir de aí, o Consello estará en disposición xa de empezar a analizar as contas do ano 2014 no mesmo momento en que a Xunta de Galicia nos las rinda, nos las entregue. Bueno, en consecuencia, temos os informes que se presentaron onte, os informes, o plan de traballo que se presentou onte, os traballos previstos aí, mas logo, no momento en que se nos rindan as contas do ano 2014, empezaremos xa o análise das contas do ano 2014. Por lo tanto, efectivamente, é un ano de traballo intenso, pero, bueno, é a nosa obriga, por suposto, pois todos o facemos con moita satisfacción. Avanzaba vostede tamén que se vai fiscalizar tamén a actividade do IGAPE, non? Parece especialmente interesante, non? Tendo en conta a situación de crise económica, non? Sí, efectivamente, un dos informes que se vai a facer, que se está facendo, porque todos estes informes están xa en marcha desde o día de outubro, o día 30 de outubro rendíronse nosas contas, e o día 2 de novembro empezamos a traballar xa. Por tanto, son informes que están xa en execución. O IGAPE incluímolo precisamente a instancia da Comisión Parlamentaria do Consello de Contas e parecenos moi oportuno, bueno, pois tal como dis, bueno, estamos en un momento especialmente complicado onde as empresas teñen dificultades para acceder ao crédito e o IGAPE é un instrumento que pois, xoga un papel importante en esta situación. Por lo tanto, parece un momento moi oportuno para facer unha fiscalización, ver en que medida pois está cumplindo ese papel, especialmente en este intre. Chama a atención que di vostede que se traballou moito, non? E efectivamente que teñen un plan de traballo moi denso para este ano, malia que o Consello de Contas está pendente de renovación, malia que hai menos conselleiros no Consello de Contas, non? Porque hai vacantes que están sen cubrir, e vostede conselleiro maior de maneira interina desde hai máis de un ano, e dese asunto se falaba tamén onte, por suposto, no Parlamento, non? Chama a atención que hai, pois, o que dicíamos, non? Cruzamento de acusacións, non? Por unha banda, os socialistas culpando desa falta de renovación á Xunta e ao Partido Popular, e os populares dicindo que, bueno, isto se debe aos problemas internos do
PSOE. Non sei que é o que ten que pensar o cidadán vendo este atraso na renovación. Efectivamente, a situación é a que acabas de describir. Bueno, esa é unha cuestión que ten que resolver o Parlamento, que teñen que resolver os grupos políticos, e nós, desde o Consello de Contas, non queremos facer ningún tipo de valoración sobre ese tema. Simplemente, nós estamos na situación que estamos 3 conselleiros, eso obligounos a facer unha reestruturación das áreas de traballo, é dicir, agrupación de áreas para poder funcionar, pero o Consello está funcionando con absoluta normalidade. Repito, en este ano, en esta situación a que facemos referencia, pois o Consello foi capaz de adiantar un ano os seus informes para poñerse ao día. Por qué? Pois porque o traballo do Consello fundamentalmente, o que é traballo fundamental, trascendental, fano pois os auditores, os técnicos de auditoría e todo o personal. E, afortunadamente, a plantilla do persoal está completa. E, polo tanto, pois, bueno, os conselleiros temos un traballo adicional porque temos áreas agrupadas, pero a cousa está funcionando con normalidade. Procuramos que funcione con normalidade. Eso sí, agardamos que esta situación se resolva canto antes. Por suposto. Durante un tempo falouse de, claro, cando estábamos na época álxida dos recortes, tamén se falaba de posibles recortes no Consello de Contas. Parece que eso pasou, non? Bueno, nós presentamos o orzamento, porque o orzamento do Consello de Contas facémolo ali no propio Consello. O orzamento que presentamos para o ano 2015 foi aprobado sin ningún tipo de recorte, e que nos saibamos non hai ningunha idea de recortar, digamos, os recursos económicos do Consello. E máis, incluso no debate do orzamento por ano 2015 houve algunha enmenda de algún grupo que pedía que se incrementaran os recursos para o Consello de Contas. Si efectivamente se modifica a lei do Consello de Contas e se lle dan máis competencias en materia de prevención de corrupción, que parece que vai ser así, que parece que vai ser así, en fin, polo que nos chega a través dos medios de comunicación, pois parece que vai ser así, entón sí que habría que dotar os medios necesarios para que se poda facer esa nova, para poder levar a cabo esa nova función con garantías. Pero eu supoño que eso pois está perfectamente previsto. Eso, non sei se pasaría neste período de sesións ou próximamente, tampouco saben vostedes, entendo. Sí, nós non sabemos, sabemos que o tema está aí, sabemos que algunhas manifestacións do propio presidente da Xunta, non? Do propio presidente, que podía incluso aprobarse neste período de sesións, pero nada máis, lógicamente, eso é unha modificación da lei do Consello de Contas que ten que aprobarla o Parlamento, e, bueno, nos estamos agardando que eso aconteza. Pero sí que lle parece a vostede, por exemplo, a título personal, algo positivo, non? Vamos a ver, nos entendemos que o Consello de Contas pode contribuir á prevención da corrupción, dado que temos información a través dos informes que habitualmente elaboramos, temos información que pode ser relevante para propoñer medidas que vayan precisamente en esa línea de prevenir a corrupción. Bueno, antes falábamos da falta de acordo no Parlamento, o fío preguntaba eu pola renovación do Consello de Contas, que está pendente. O certo é que non hai acordo en case nada, non? E iso, pois, non é moi positivo. Non sei se vostede desexaría un maior clima de concordia ou de consenso, ou, alo menos, en cuestións importantes. Bueno, eu creo que todos os cidadáns nos gustaría que houbera máis diálogo, máis entendemento entre todas as formacións políticas. Pero, bueno, a política é así, lógicamente, cada partido ten o seu propio programa político e, a veces, pois, eso dificulta que podan chegar a acordos. Eu, o que me gustaría, o que pido como cidadán, por suposto, exclusivamente como cidadán, por parte de todos os partidos políticos que fagan un esforzo, un maior esforzo, por chegar a acordos e por chegar a consensos, sobre todo en todo aquilo que vaya en beneficio da ciudadanía, posto que, a fin e ao cabo, os políticos, a administración pública, ten que servir ao cidadán e ten que traballar sempre pensando, fundamentalmente, nos cidadáns. Difícil chegar a consensos en un ano
marcado por tantas eleccións como este, non? Con récord de comicios, máis complicado, claro. Evidente, é dicir, se é complicado en unha circunstancia, en unha situación normal, pois en unha situación como a que estamos vivindo neste intre, en donde temos unhas eleccións pois dentro de uns meses, temos outras eleccións antes de final de ano, en Galicia teremos outras eleccións o ano próximo, pois lógicamente eso dificulta o entendemento, dificulta o diálogo e dificulta lógicamente chegar a consenso, pero eu coido que, bueno, polo menos hai que intentar, hai que facer un esforzo para tratar de lograrlo. Cando vostede era diputado, mellor era máis fácil chegar a consensos no Parlamento. Pois non sei, daquelas a veces chegábase e a veces tampouco se chegaba, o sea, xa que eu agora levo xa anos fora e descoñezo, digamos, o funcionamento do Parlamento. Bueno, pero os titulares que leen os medios... O que me chega a través dos medios de comunicación, bueno, pois, quizáis hai máis crispación agora que cando eu estaba ali, pareceme a min, non? Pero, bueno, eu tampouco quero facer crítica neste senso, pareceme que en este índice, pois, hai máis diverxencia, incluso un ambiente máis crispado en xeral, un ambiente político máis crispado que fai uns anos. Pois parece que sí, eu tamén concordo con vostede. Bueno, antes dicía que os concellos pois, van aceptando que as súas contas teñen que ser fiscalizadas, non? E que o aceptan con máis naturalidade. Sí. Están sendo tamén máis rigorosos en xeral as administracións, pero tamén os concellos, máis rigorosos a hora de gastar. Estes anos de crise tamén nos van facer ser, a partir de agora, máis rigorosos. Sí. Evidentemente, cando hai menos recursos, pois hai que ser máis rigurosos no gasto e no uso desos recursos, e iso, lógicamente, obsérvase, non? Obsérvase que hai, efectivamente, un maior rigor como consecuencia das dificultades económicas, pero eu cuido que o rigor debe ser a tónica xeral, non pode estar o rigor ligado ás dificultades económicas. O rigor no gasto público ten que ser permanente. Eso é o que nos pedimos dentro do Consello de Contas a través dos nosos informes. Rigor permanente e, sobre todo, tratar de conseguir a máxima eficiencia e a máxima economía no uso dos recursos públicos. Eu cuido que todas as administracións pois tratan de conseguir a máxima eficiencia e a máxima economía, pero como sempre, pois todo é mellorable. É o que nos tratamos con os nosos informes e con as nosas recomendacións é que se trate de mellorar en esos temas. E ata que punto é habitual esa situación de asfixia financeira dos concellos de que se ten falado tanto? Neste momento, cal sería a situación xeral? Bueno, eu supoño que os concellos teñen unha situación económica pois como teñen outras administracións, en este momento difícil como consecuencia da crise que estamos a padecer, que padecen non só as administracións, tamén moitos cidadáns están padecendo lamentablemente, non? E, bueno, pois, lógicamente, todos temos que poñer un grau de area, cidadáns están o poñendo, moitos cidadáns están o poñendo, apretando o cinturón, e coido que tamén o teñen que facer todas as administracións públicas. É un momento para ver como se pode racionalizar todo o aparato, todo o entramado administrativo para que o gasto público sea menor e se consigan os mesmos resultados. E non caer en excesos do pasado, non? Que si os houbo, non? Por exemplo, facer aeroportos en avións, ese tipo de cousas, non? Sí, bueno, efectivamente, houve un momento en que se gastou con certa alegría, non? Se cais, pois, bueno, esos exemplos que acaba de poñer, un aeroporto que non... En fin, cousas desas, pois, lógicamente, non deberían repetirse en ningún caso, é dicir, non no momento de crise, sino incluso en momentos de unha economía bollante, sempre o gasto público hai que facelo con rigor e sempre analizando e valorando a utilidade que ese gasto vai a ter para a cidadán. Vostede se ten declarado partidario das fusións de municipios, non? E cando vostede foi conselleiro tamén se traballou, non? Sí. Nese sentido, non? O que pasa é que aquí tamén parece que sería necesario un gran pacto político e quizáis non estamos preto dese acordo, non? Aínda que sería necesario. Parece que niso todo o mundo concorda. Vamos a ver, eu cuido que é necesario camiñar na liña de conquerir, evidentemente, fusión de municipios co obxectivo de conseguir pois unha maior
eficacia e unha maior eficiencia no gasto público a nivel municipal. Hai concellos de menos de 1000 habitantes, concellos incluso de menos de 5000 habitantes, que dificilmente poden facer frente a todo o que ten encomendado un concello en todos os aspectos, en servicios públicos, en obras, etcétera, etcétera, non? O que recaudan apenas lles chega para pagar os funcionarios. Entón, eu cuido que é necesario, efectivamente, avanzar na reestruturación da administración local, e iso require dúas cousas. En primeiro lugar, pois un pacto político, é dicir, que todas as forzas políticas vayan en esa dirección, e en segundo lugar, eu cuido que hai que facelo a través de algunha normativa que regule todo isto, porque se se fai só pensando en voluntarismo, pois os resultados van a ser moi escasos. Eu creo que hai que ir máis alá, hai que dar un paso máis, debe de haber consenso, evidentemente, e a partir de aí, pois, algunha disposición legal que regule o proceso. E eu cuido que, efectivamente, debe... Ademais, ahora mesmo están en Francia un proceso semellante, en Italia, no Reino Unido fai xa anos, pois reducíronse a máis da mitad o número de entes locais, e eu cuido que aquí tamén había que facer algo nesa dirección. E parecía que se ia facer algo, o que pasa é que quedou aí a cousa, non? Falouse moito hai un tempo, no comezo da legislatura... Sí, bueno, incluso cando fixemos a Lei de Administración Local de Galicia, introducíronse algúns artigos que van en esa línea, por exemplo, favorecer os concellos que se fusionen, pois, incluso con recursos económicos, etc. Bonificacións, ese tipo de cuestións. Efectivamente, pero eso non dou resultado, é dicir, en xeral, o problema é que os concellos pequenos nos que debería producirse a fusión, pois non hai ánimo de... non están en esa línea, non? É que pesan moito as razóns sentimentais. Efectivamente, é dicir... E o mellor é que esquecer iso. Bueno, eu coido que hai que aparcar razóns sentimentais e pensar, sobre todo, na maneira de dar mellores servicios aos ciudadanos con menor coste. Eso eu creo que é o que ten que pesar a hora de racionalizar esta administración local que temos, que lóxicamente en Galicia, pues temos que ir en esa línea, pero que fora de Galicia a situación é todavía moito peor. É dicir, só a provincia de Burgos ten máis concellos que toda Galicia, debe ter 600 concellos, é dicir, que é unha situación que afecta a todo o territorio de toda España e que, por lo tanto, debería abordarse a través de unha normativa estatal e a través de un gran pacto estatal. Pois parece que é unha das grandes reformas que nos quedan, non? Se non a máis. Pois sí, eu coido que era un momento, era unha oportunidade esta para abordala, repito, como están facendo outros países da Unión Europea. Bueno, pois veremos en que queda ese asunto e algúns outros dos que fomos falando na entrevista. Deixámolo aquí, moitísimas gracias por vir falarnos do que van facer este ano. Espero que volva, non? Para ir tamén dándonos conta nos, como Conselleiro Maior do Consello de Contas, do que se vai facendo nese órgano tan importante, non? En un momento, pois, no, que hai que estar tamén moi vigilantes, non? Con todos os recursos. Evidentemente, é un órgano importante en todo momento, pero en este momento, pois, lógicamente, ten unha función claramente trascendente, precisamente pola situación que estamos a vivir. Bueno, pois un placer telo por aquí, xa sabe que queda convidado a volver cando queira. Moitas gracias, para min tamén un placer estar aquí. Despedimos a Xesús Palmubo, Conselleiro Maior do Consello de Contas, e vémonos dentro de 7 días para conversar como facemos sempre cos protagonistas da actualidade.